A Asociación de Empresarios do Polígono de San Cibrao das Viñas ven de informar os seus asociados da posta en marcha da primeira gran auditoría enerxética en polígonos industriais de Galicia, co obxectivo de avanzar no proceso de descarbonización, lograr que as empresas aforren nos custos enerxéticos e fomentar o autoconsumo para blindar a seguridade eléctrica. Recursos de Galicia está desenvolvendo en colaboración coa Consellería de Economía e Industria esta auditoría enerxética ambiental. Os traballos vanse prolongar ao longo de 12 meses e deles vaise encargar a firma Genova Ingeniería Group, que resultou adxudicataria. Trátase de blindar estas instalacións para que sexan máis eficientes, competitivas e autosuficientes a través da combinación de tres elementos: a innovación tecnolóxica, a intelixencia artificial e a participación activa do tecido empresarial. Para iso, o proxecto está a realizar unha análise pormenorizada da situación actual en que se atopan os portos e parques empresariais da comunidade, avaliando as infraestructuras enerxéticas existentes, como redes eléctricas, centros de transformación, subestacións, redes de gas e distribución. Tamén inclúen un estudo dos recursos dispoñibles para que se avalíe o solar, eólico, biomasa ou xeotérmico. Identificar as mellores oportunidades de autoconsumo para cada polígono en función das características específicas de cada instalación é un dos propósitos da auditoría para conseguir un diagnóstico enerxético sólido e realista. Estas actuacións estarán orientadas, por exemplo, a propoñer solucións de autoconsumo renovable, implantar sistemas de almacenamento enerxético, mellorar a eficiencia dos procesos industriais e optimizar a mobilidade. As compañías que colaboren aportando información recibirán un informe enerxético personalizado, elaborado especificamente para a súa actividade, que incluirá ineficiencias detectadas, propostas de mellora, estimación de aforros potenciais e comparativas sectoriais.